Señora conselleira, eu lle agradezo o que contestou. Contestou bastantes cousas, aínda que non o crea vostede. O que pasa é que este argumento do tempo debe ser novo. Insisto, porque ocupou bastante do seu tempo justamente en intentar dar esta réplica. Mire, señora conselleira, no día de hoxe, un xornal deste país publica a ocupación de xóvenes galegos disminuiu un 25% dende a reforma laboral. Isto é certo ou non é? É unha noticia de hoxe. Vostede aquí presumiu do plan de garantía xuvenil, do que xa lle teño falado, e podo dicir ademais, bueno, un plan estatal, e fallido no que atinxe aos resultados de Galicia, e vostede volta aquí a falar do mesmo plan, cos mesmos resultados, e mesmo hoxe, supoño que vostede leu a prensa como a min, o titular é contundente. Ocupación dos mozos e mozas galegos, un 25% menos. Non sei, polo menos desmíntame esta realidade. En segundo lugar, eu xa sei, pola miña profesión, señora conselleira, o que son as políticas activas e as pasivas. Sei perfectamente cales son as súas competencias. O problema é que vostede sabe que actuando nas políticas activas incídese nas políticas pasivas, o sabe perfectamente. E a cuestión está, señora conselleira, que a mí me gustaría que fixese unha relectura do desmantelamento que fixeron das políticas activas vostede neste país, señora conselleira. Vostede lembra aquela supresión dos orientadores laborales? Lembrase, eu sí, e eles tamén, e elas. Vostede sabe que está pagando a ETTs para esas placiñas para por cada traballador ou traballadora desempregada que ocupen lle paga vostede 3.000 euros? Bueno, claro, que isto son as realidades, señora conselleira, e desto me gustaría falar, porque son cousas bastante graves e bastante relevantes. Vostede, claro, chegou aquí sin cargarse previamente as competencias, as políticas activas, pero prometendo aqueles disparates de que iban a arranxar o problema do paro en 45 días. Esas frivolidades en política se pagan, non as dixemos nós, as dixeron vostedes. Eu creo que agora toca dar rendir contas. A mí o que me gustaría decir, ou saber de vostedes, señora conselleira, diante destes datos tan negativos, que eu lle agradezo que recoñeza, é que vai facer, señora conselleira, porque non discutamos máis si paro registrado ou EPA. En todo caso, EPA, a última, non minto, 252.000 persoas, traballadores e traballadoras en desemprego. Non minto, 23% de incremento sin estabilidade laboral con resultado de morte, señora conselleira. O que lle pido son medidas. Vostede falou rapidamente, pero dígame, vai cambiar, vai rectificar as súas políticas? Esta é a cuestión, porque xa insisto, é dicir, eu creo que, vamos, agradecéndolle que recoñeza os datos, isto é bastante grave. Respecto da cuestión da demografía e do exilio económico, como nos lle chamamos, señora conselleira, 15.000 persoas na franxa de idade, pois ata aos 39 anos, claro, que me fale dun foro está moi ben, señora conselleira, pero creo que algo temos que facer. Algo temos que facer, alén de darlle maletas como o señor Feijóo na Cidade da Cultura, e mesmo pagarlle, como fai a señora Fátima Báñez, a viaxe a estas persoas. E despois, señora conselleira, claro, vostede fala aquí das prazas que concertan a privada, non 500. Señora conselleira, vostede sabe como a min que son bastante máis caras as prazas na privada que na pública, e vostede, a pesar dos malos datos que ten, sigue incidindo no propio negocio que se están a facer nas redes privadas de todo tipo de cuestións. Poderíamos falar de Inditex e de outras, e non falo da fundación, falo de outras cousas. Despois, eu creo, non, que nas cuestións que aquí lle proponemos, é dicir, tanto no que atinxe as medidas de conciliación familiar, no que atinxe a poboación activa, no que atinxe a xuventude, no que atinxe a cobertura de desemprego, no que atinxe as persoas que están en paro, que facer con elas despois dos 45 anos, ou que medidas implementar para reincorporalas ao mercado laboral, e demais, os riscos laborais, é dicir, máis que decirme o propio informe, que xa o sei, dígame que vai facer. Esta é a cuestión do que vai tal. E supoño que tamén o resto das medidas que atinxen a pobreza infantil e que atinxen a dependencia e a risga, se pode tamén que nos diga que vai mudar, sobre todo a risga. É unha cuestión fácil, é dicir, como vamos deixar de tardar 9 meses en tramitar unha risga, ou como vamos facer para que cumplamos o que o anterior valedor do povo, o señor Xulio, xa cesado, pois se execute, é dicir, que se axudique con carácter provisional, porque os datos siguen sendo demoledores. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.